sabedes, nos últimos anos, a número de actividades que se están desenvolvendo desde a Consellería de Deportes, que fai 3 anos e medio, pois fixera aquela modificación no orzamento do Concello de Grove, que foi sustituir un conserxe dunha instalación pública, que o novo convenio que se firmou e nova ordenanza, os clubes que utilizan as instalacións son eles os que tamén as limpan, porque é lógico que teñen un uso de exclusividade en certas instalacións, que eles tamén serán os responsables da súa limpeza, non do seu mantemento nin dos seus costes, que eso sempre fai o Concello de Grove, pero si entendíamos que deberían ser eles os que puderan facerse a limpeza, o que permiteu modificar o orzamento do Concello de Grove e sustituir ese persoal de conserxe por un técnico deportivo, porque a día de hoxe, despois tamén no anterior mandato haber creado a UPE, Unidade de Promoción do Exercicio Físico do Concello de Grove, entendíamos de la Concellería que non podía ser como un pobo de Grove non tuvera máis que o Concelleiro sin ter un técnico deportivo que pudera levar todo este tipo de actividades, de apoio tamén aos clubs, pero tamén de actividades hacia os veciños, porque sempre a gran aposta que se fixo polo tema deportivo no Concello de Grove sempre foi adicada aos clubs federados e obviando a demanda de práctica deportiva de unha importante poboación do noso Grove, do noso pobo. Por lo tanto, fomos camiñando nese senso, fixeron actividades no seu día como foi recuperar a cuarta xente de terceira idade, a piscina, como as prácticas ou actividades que desenrolan tanto nas andainas como horas de actividade no pabellón municipal, reducindo o coste desa actividade que desenrolamos os veciños, e desa fomos aumentando pouco a pouco, desde ahora mismo que temos movendo casi preto entre actividade de práctica deportiva saudable que temos tamén abertas en diferentes horarios coas mulleres, as que temos coa terceira idade, a que temos tamén de colaboración cos colexios con campeonatos que non existían antes, que son os campeonatos escolares. Tamén temos, ampliando ahora o parque de uso saudable na zona de Lordelo. Vamos nestes días tamén poñer en marcha unha pequena zona tamén de acondicionamento físico no parque central da Toxa, para que aparte de socorrer tamén hai un pequeno gimnasio nesa zona. E tamén algo que temos que dicir que tuvo unha gran aceptación a nivel veciños, e non só eso, sino unha repercusión importante a nivel Galicia, que foi o de poñer a disposición dos veciños durante un período do ano a nutrición do propio centro médico, e seguir tamén estando técnico deportivo ali durante 2 jornadas a semana para tamén facer a preparación e acondicionamento aquelas persoas que por prescripción médica ou aquelas que tamén queran mellorar o seu acondicionamento físico se acercaban neste caso ao Monte da Vila. Por lo tanto, temos que recoñecer que o número de persoas, a día de hoxe estaremos preto das 200 practicando todo tipo de actividades do noso Concello, e queremos que estas persoas aumenten, reconocer o traballo daqueles veciños que fan práctica deportiva saudable e que non reciben subvención de ningún tipo, que se o teñen os clubes, dándolle uns pequenos agasallos que tamén veñen a que eles mesmos se involucren cada vez máis e sigan mantendo a actividade que levan día a día. Por lo tanto, estes pequenos agasallos, que non son agasallos de por sí, que non se lle vai dar por solo estar na actividade, sino que teñen esta pequena folla donde se lle explica os agasallos que poden elexir e terán que ir ás actividades, o técnico deportivo, os colaboradores que temos coa Concejalía de Deporte nas diferentes áreas, irán sellando a súa pequena cartilla, que unha vez que a teñan chea, poderán pedir o seu agasallo. Agasallo que unha vez que volvan en chea, poderán cambiar ou poderán ampliar. E tamén o Concello poderá no futuro ir modificando ou variando o agasallo que se lle dá ao veciño por as diferentes prácticas que vai a desenvolver. Por eso o lema é a vida saudable ten premio. Non só ten premio na propia saúde, sino que tamén é unha maneira de intentar enganchar. E aquí tedes a cantidade de actividades. No póster podemos ver o total de andainas, gimnasia para mulleres, programa en forma, gimnasia, programa bovéndonos, roiteiros, actividades para mulleres, piscina e andainas longas. É un amplio número de actividades enfocadas á práctica deportiva saudable, mellorando abertas a todos os niveles dos veciños. Por lo tanto, o paso que se dou no seu día de apostar
por crear o posto de técnico deportivo por parte da Consellería de Deportes, pues está dando os seus frutos que ben decía o técnico no número de practicantes, ¿no? Si queredes facerle preguntas aquí, tamén no senso de cantos están indo ou a actividade mesmo que está desenrolando no centro médico, pues podamos dar máis información.